Asociación de Amigos do Mosteiro de Ferreira de Pallares convoca o 17º Certame de Investigación Condado de Pallares, o que se poderán presentar traballos inéditos en galego ata o día 29 do vindeiro mes de setembro. A vicepresidenta da Deputación en Funcións, Tareixa Ferreiro, presentaba a edición deste ano no claustro do Museo Provincial, canda o presidente da Asociación, alcaldesa de Guntín e o rexidor de Chantada en Funcións, concellos que xunto de Taboada colaboran coa organización do premio. Tamén participaron os xerentes dos GDR de Lugo e Miño Ulla. O certame procura promover as labores de investigación no eido da lingüística, arte, arqueoloxía, antropoloxía, etnografía e do folclore no antigo territorio que conformaba o Condado de Pallares, os actuais concellos de Guntín, Portomarín, Taboada, Chantada e Carballedo.